noites a todos e a todas. Iniciamos a sesión deste pleno do mes de xaneiro de 18. Agradecer en primeiro lugar aos grupos políticos que aceptaran o adiantamento destes 2 días debido a que a secretaria estaba ocupada os xoves, que era o día da celebración ordinaria. E iniciamos a sesión baixo a seguinte orden do día. Primeira parte da orden do día, que é a parte resolutiva, que sería a aprobación, se procede, de 2 actas das sesións anteriores. A primeira do día 5 de decembro e a segunda do 19 de decembro. Por tanto, iniciamos a votación pola acta do 5 de decembro do pleno extraordinario. Segunda acta, a do día 19 de decembro. Segunda punto do día, ratificación da aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2016. Se nos ten unha explicación? Sí, nada, cando se intentaron meter os arquivos na reforma do Consello de Contas, dado que, claro, que os prazos legais para a aprobación da liquidación e da conta xeral, pois fíxanse a liquidación ten que estar aprobada en marzo e a conta xeral, como moi tarde, en outubro. O primeiro que piden son as datas concretas de aprobación da liquidación, de confección da conta, da comisión, tal. Entón xa non deixa continuar, no momento no que pos que a aprobación da liquidación é posterior non deixa continuar. Claro, é posterior. E nada, falei co auditor do Consello de Contas e dixome que nada, que simplemente con, polo menos, que o acordo de pleno fose posterior á aprobación da liquidación e que despois o resto xa se explicaba no sentido de que se tramitou de forma paralela a aprobación da conta coa aprobación da liquidación e que, por lo tanto, por eso son esos os prazos e que non había problema. Bueno, que a forma de solucionar o que era esta. Entón, simplemente ratificar o mismo para que se xa posterior á aprobación da liquidación. É a proposta que está aí por escrito. Votación. Queda entonces aprobada a conta, lógicamente cos mesmos datos e todo que se aprobara no seu día. Pasamos á segunda parte da orden do día, a parte informativa e de control e fiscalización. E temos en primeiro lugar a dación de contas das resolucións da alcaldía realizadas desde o último pleno. Tendes todos os decretos e, por tanto, damos conta do traballo desenvolvido. Seguinte punto, informe da alcaldía. Quero aproveitar este punto para informar de unha serie de asuntos que están relacionados lógicamente con a xestión municipal. En primeiro lugar, informar de que tuvemos unha reunión o día 8 do equipo de goberno ca señora conselleira de Medio Rural, na que se trataron unha serie de puntos que algún deles virá despois no pleno. É unha reunión que estaba pendente e que fora aplazada 2 veces por cuestión de axenda da señora conselleira e se celebrou o día 8. Se expuxo aí o tema do tractor de desbroce que deran uns cuantos o ano pasado e que, bueno, pues nós xa fixéramos unha reclamación tamén a través de diputados provinciales e, bueno, en principio hai unha acollida favorable pola súa parte, que se vai implicar tamén as diputacións para que a maioría dos concellos teñan un tractor novo para poder facer
as labores de reclamento e, sobre todo, de extinción de limpeza de montes, que é o que a ela lle preocupa moi especialmente, dado o que pasou o ano pasado. Entonces, que hai sensibilidade e que tamén posiblemente Valdedubra conte con un trator para este ano. Outro tema que se deu foi a famosa ponte de Reboredo sobre Dubra. Tamén hai boa acollida pola súa parte, mandou entregar o proxecto e que posiblemente asuma o coste da ponte. E despois houve outro dos temas, que era a ampliación, a rematar a presa de Buxán, o ramal que vai hasta Cornes e o ramal que sube pola zona de concentración de Reboredo. Quedou sobre a mesa, pareceu unha idea boa dado que se fixera outro trozo de presa e, bueno, dixo que iba a intentar, pero que non prometía nada neste momento, pero que quedaba sobre a mesa e que lle parecía un tema importante. E tamén me comunicou, pese a que non estaba o director xeral, que estaba en viaxe en Madrid, que lle parecía que estaban intentando nestes novos orzamentos que están facendo para temas de concentración parcelaria incluir algunha parroquia de Valdedubra en concentración parcelaria, especialmente no tema de monte. Esperemos, díxome que siga viñendo con nós para comunicarlo fehacientemente e con datos. Esperemos que sea tamén eso unha boa noticia. Destacar que a verdade que foi unha entrevista cordial, neste aspecto hai que destacarlo, porque ese o tempo que tardamos en recibida foi unha entrevista cordial. Segundo a información que quería dar, é unha reclamación que nos fan en relación ao incumplimento da sentencia na granxa de Ruzo e de Boquete. Sabedes que aí houve unha sentencia inicial que nos obligaba a derrubar e non se derrubou, e despois Ruzo conseguiu unha licencia debido á modificación da lei e que conseguiu máis base territorial para facer a nova obra, pero os abogados da outra parte entenden que non se cumpriu a sentencia primeira e que ten dereito a unha compensación, e acaban de meternos un escrito reclamando 81.000 euros, 21.000 de abogados e 60.000 de danos morales. Se puxo lógicamente o equipo de abogados a traballar. Esperemos que non sea eso, porque evidentemente foi unha obra que nos saliu excesivamente cara, unha decisión que non saliu excesivamente cara, porque tamén nós temos de abogados para a nosa parte cerca de 20.000 euros que daban para facer unha granxa nova, pero está aí. E, en terceiro lugar, decir que hai unha persona que traballou cun contrato, que fixo contratos de traballo na gardería municipal e que entende que ten dereito a que pasare a fixa debido ao traballo que realizou durante tempo, continuado non, porque foron contratos separados, pero entende, está fixe unha reclamación no xulgado social e, habrá unha sentencia, lógicamente, nese aspecto, para saber se a temos que readmitir ou non, ou simplemente, como esperamos que sea, como todo traballador, se ten dereito, perfecto, e se non, non se retirará, lógicamente. Na mesma situación está feita unha reclamación por parte da arquitecta, da persona que está neste momento exercendo as funcións de urbanismo no Concello. Tamén entende que debido á continuidade de contratos e cando se sacou a concurso a nova adxudicación, presentou tamén no xulgado social unha reclamación neste sentido, e tamén habrá
habrá sentencia para, en este caso, ¿no? Pero creo que son cosas que se deben informar e así o facemos, ¿no? Creo que non hai nada máis. Vamos a próxima día. E pasamos ao punto quinto, que son mocións correspondentes ao pleno ordinario. Temos unha moción de Terra Galega. A moción acaba de contestar xa aí no tema do informe. É sobre un convenio coa Consellería de Medio Rural para a adquisición dun tractor con rozadora. Visto nos medios de comunicación e na página web da Consellería de Medio Rural que grazas a un convenio suscrito con dita Consellería 35 concellos galegos dispuxeron no ano 2017 de tractores para limpezas, entre os cales podemos atopar os concellos veciños ao noso, A Baña, Santa Comba e Traza. Dito convenio disponía de 90.000 euros para a compra íntegra deste maquinaria na que únicamente está excluído o imposto sobre o valor engadido. Visto que a Xunta di que trata de facilitar aos concellos a execución das súas competencias como é o mantemento libre de maleza das infraestructuras rurais, as redes secundarias de faixas de xestión de biomasa de determinadas parcelas de titularidade municipal, ademais de decir esta medida súmase a outras que se viña aplicando a Consellería como o convenio marco de colaboración cos concellos para a prevención de defensa contra os incendios forestais e polo que as entidades locais poden subvencionar as rozas, dispor de motobombas e brigadas municipais. A parte de dicir que é un plan de 30 medidas presentadas polo presidente da Xunta incluídas na proposta de acordo forestal. E visto que os criterios e objetivos polos que foron seleccionados, estes concellos tamén nos cumpre Valdedura, xa que somos un concello de menos de 10.000 habitantes. Somos un concello con un gran número de entidades de población. Somos un concello que nos últimos 5 anos non recibimos unha motobomba nova por parte de Medio Rural. E somos un concello que temos registrada máis de unha parroquia de alta actividade incendiaria no noso marco municipal, entre outras medidas. Por todo hilo, propónse ao pleno do Concello de Valdedura a adopción do seguinte acordo: solicitar á Xunta de Galicia e á Consellería de Medio Rural un tractor con rozadora para as labores de prevención de incendios forestais no noso concello, dado o alto perigo que ten Valdedura. Está exposto xa por nosa parte que xa intentamos en este sentido pois que ese tractor chegue ao Valdedura, está razonado. Por a nosa parte non hai ningún problema en apoiar a moción para que chegue a Xunta. Ten a palabra. Nós sabíamos de a reunión, evidentemente, con a conselleira, entonces xa estaba tratado este asunto, por lo tanto, bueno, como apoio, non vamos a decir que non há moción, sempre está ben pedirlo, pero vamos, xa sabemos que está feita a gestión. Cándido? A favor, ¿no? Bueno, pues entonces se apoya a... Pero despois habrá que contratar os conductores, non? Porque vamos a despedir dos conductores. Bueno, ese é outro punto que depende, lógicamente, das posibilidades que teñamos das limitacións que temos concello para contratar. Ou que temos un moi vello tamén. Que? Ou que temos un moi vello xa fundado máis. Non, que? Votación a favor? Sí. Non hai máis mocións e pasamos a rogos. A palabra que te hai encarregado. Rede de sumidouros nas parroquias, depuración de aguas por asignación total ou EDA. No mes de novembro de 2017, antes de aprobar todos os grupos as obras do POS nas 2018, o noso grupo presentou por registro no Concello unha serie de obras, das cales unhas cantas consideramos que eran prioritarias para facer no Valdedura. Eran o polígono industrial, levar agua pública ás parroquias, rede de sumidouros e centro de vida. E no pleno de hoxe queremos facer fincapé nunha das necesidades básicas do noso Concello, a depuración das aguas residuais. A actividade humana require de forma inevitable o uso de auga, o que provoca que a súa calidade se degrade. Existen diferentes formas de tratar a auga. As aguas degradadas ou aguas residuais temos que darle un tratamento tras o seu uso, para disminuir a súa carga contaminante. Por isto restitúese
ao menos en parte, a calidade inicial antes de volver aos seus ciclos naturais, minimizando así o impacto ambiental das actividades humanas. Para conseguir unha agua de maior calidade posible, temos que pensar na instalación de pequenas estacións depuradoras de aguas residuais. Se queremos facer un concello que respecte cada vez máis o medio ambiente, que gañe mellores condicións saudables e, sobre todo, facer que as nosas parroquias sexan máis atractivas para o asentamento de poboación, este é un dos puntos básicos sobre os que actuar para levar a Valdedora cara a un futuro mellor. Nunha reunión mantida cos veciños de Riñón, esta foi unha das súas preocupacións e unha das súas demandas para mellorar os servizos da súa parroquia. Estivemos buscando información sobre os custos dunha obra destas características para saber se eran asumibles para o noso concello. Topámonos con uns baremos de prezos por poboacións que en torno de 150 habitantes a 200 rondarían entre 20.000 e 26.000 euros. Sería un depurador por selección total, depuradores de aguas grises que tamén estamos tendo problemas na parroquia, serían en torno de 19.000 euros, e unha EDA entre 250 habitantes a 400 falaríamos de 50.000 a 98.000 euros. Vista esta tabla, está claro que son custos asumibles polo noso concello. Tamén falamos das aguas grises, dados os problemas que están acontecendo en algunhas parroquias, e xa están ao límite de recibir sancións por ir todo mesturado nas recollidas de aguas pluviais. Desde Terra Galega de Valdedora consideramos unha necesidade básica este servicio e solicitamos ao concello que faga un estudo e un proxecto dunha pequena EDA en Eviñón, ademais de ir pensando na mesma solución para os problemas acontecidos na parroquia de Portomira no lugar de Navarra. Gracias por o rogo. Eu creo que o do saneamento compartimos todos. Eu creo que ten que ser un asunto de proxectos globales para o concello. Hai que asumir cesións de terrenos e hai que buscar lugares para ubicar este tipo de instalacións que a veces non é fácil. O mantemento, por desgracia, moitísimas veces é deficitario, o único que se fai é xuntar en un punto toda a contaminación, pero evidentemente eu creo que hai que dar preferencia a un proxecto global. O que se pode levar ao depurador, despois, lógicamente, tirar por ese camiño, pero hai que dar prioridade a aqueles lugares onde neste momento hai denuncias de medio ambiente. É verdade que non se identifican as persoas que están causando a contaminación, pero vos nombrades dous, aí tamén está Vilalba, e temos que darlle unha resposta, e despois ten que participar con cartos as institucións como Diputación, Xunta, Augas de Galicia, porque lógicamente un axuntamento como o noso non dá asumido isto de ninguna maneira. Os orzamentos son os que son e están aí. Cambio de césped artificial do campo municipal de Tilleiro. O campo de artificial de Tilleiro empeza a notar a acumulación de adestramentos e partidos, dado o gran número de actividades deportivas que soporta. O concello ten que empezar a planificar e, sobre todo, ser consciente de que fai falta un cambio de tapete. Por outro lado, tamén necesita o mantemento do sistema de rego do campo, xa que hai varios canóns de agua danados, deficiencias que levan uns anos arrastrando, as cales afectan tamén a que o campo teña unha vida útil máis curta. Por isto é fundamental o mantenimento das instalacións para poder durar máis anos. O noso rogo é o seguinte: solicitamos ao Concello que avalie o estado do tapete do campo de fútbol da Tilleira e que avalie as deficiencias do sistema de regado do campo e que valore as obras necesarias para evitar que o dano sea maior. En canto ao tema do riego, falei co técnico de mantenimento e, desde logo, ele di que a solución está dada e que hai que cumprir simplemente unha serie de... Non houve este ano ninguna queixa nese aspecto. E no que é o tapete, pois, de momento, é verdade que ten zonas dañadas, se está facendo un mantemento cada ano del, se intentará seguir facendo o mantemento e creo que de momento non é, ao meu entender, ainda o momento para cambiar o tapete da Tilleira, porque estamos falando de cartos que teríamos que asumir o Concello e, desde logo, se non hai programas para eso pola Xunta ou pola Diputación, dificilmente se vai cambiar un tapete que vale 300 e pico mil euros e, lógicamente, Iso era algo todo.
Eso é o que se nos dixo, máis ou menos. Claro, non era obra total da costa, non hai se parte por todo o interior, só que cambiar o que ten agua. Sí. De terceiras, por exemplo. Aí xa outra cousa, outra vez, non se va a la base. Iso outro non. Se ten que ser base de terra. Este se nos deixa facer xa. Siguiente error. Rede de sumideiros da Rúa Arcai. Desde Terra Galega presentamos por 2 veces no registro do Concello reclamacións polos atascos ocorridos na rede de sumideiros en locais comerciais e casas particulares da Rúa Arcai en Lemiro. As 2 veces contestóusenos de palabra que o Concello só se facía cargo dos atascos paralelos ás vivendas e os perpendiculares eran responsabilidade dos usuarios. Medida que non consideramos lógica, pois os usuarios deberían ser responsables na súa propiedade e non nas beirarrúas, as cales son competencia municipal. Da forma que actúa o Concello é complicado o arranxo aos vecinos, xa que terían que levantar as beirarrúas para solucionar os atascos. En outros concellos este mantemento corresponde á empresa que presta dito de servicio. Por este motivo solicitamos ao Concello que cambie estas premisas e solucione os problemas canto antes. A contratación do servicio da empresa está feita por gobernos anteriores ao noso e recollen o que é a conexión e a conducción e o resto lle pertence a particulares. Se pode cambiar, se trae unha iniciativa, pero bueno, eu consultei máis concellos e tamén os particulares cando hai atascos fora da condución están pagando. É cuestión de máis servicios, máis impostos, se se crea oportuno, pois eu sei que hai lugares que se está afectando directamente, pero que moitos atascos eu creo que están producindo incluso dentro da conducción, polo que nos di a empresa. Se eu non digo o último, son os presentes que te digo, os anteriores que estaban máis ben a cera. Bueno, está así a contratación coa empresa, como outros concellos tamén. Que sei que hai outros que digo que fan que incluyen A parte da propiedade. Arranxo das barandas do campo da festa de Buxán. Solicitamos ao Concello que tome as medidas oportunas e arranxe o antes posible as barandas do campo da festa de Buxán, dado o perigo que supón para a xente que anda por ali. As protestas son continuas pola situación que xa leva varios meses sen solucionar. Tamén queremos transmitir a queixa de varios veciños desta parroquia pola acumulación de follas na estrada no lugar do porto. As cales suponen un gran perigo para os vehículos. Ao toparse nunha curva pode provocar accidentes de tráfico en dito lugar. Tomamos nota o tema da folla, evidentemente, hai moitos sitios que as brigadas que temos, onde a acumulación estamos indo, creo que se fexe un repaso por todo o Concello, nunca é suficiente. Con respecto ao de Buxán, en primeiro lugar, o campo non é propiedade municipal, aínda así, cando houve daños se xestionou coa empresa de seguros e está contratado ese daño para arreglar. O resgate de rei. Ano tras ano seguimos a escoitar as mesmas queixas dos veciños, botan de menos as carrozas, botan de menos o percorrido polas rúas. Desde Terra Galega consideramos que non lles falta razón, e en ningún caso pretendemos criticar o que se fai no pabellón, pero creemos que debería complementarse co percorrido polas rúas e ter en conta a vida que se dá ao povo. Hai que darle máis contido a un día tan especial para os nenos, a ilusión de poder ver os reis nunhas carrozas e acompañados durante o percorrido polas distintas rúas. Unha vez finalizado o percorrido, ten totalmente cabida a vosa proposta do pabellón. Esperemos que teñan en conta para a non ilusión dos rapaces e de nos que non son tan rapaces. Eu creo que está explicado do ano pasado, eu creo que foi unha decisión do goberno acertada de facer no polideportivo este evento. O grado de satisfacción, desde logo, dos nenos e dos pais, ou así mo fan chegar, é moi alto e, desde logo, moitos máis concellos están facendo, incluso copiando o que estamos facendo nós neste aspecto. Eu creo que hai que darlle vida ao povo, por suposto. Hai un tema de seguridade importante neste día, hai un tema de meteoroloxía tamén neste día moi importante e, desde logo, tamén hai que dar, se se fai unha carroza ou un desfile de reis, hai que investir, hai que meter moita pasta e que despois non se rentabiliza porque a población está dispersa. Eu creo que a experiencia anterior nas últimas era absolutamente penoso, non
non procede ese espectáculo. Pero a opinión está en todo o mundo, nós desde logo imos seguir mantendo este modelo, porque a máis está respondendo, está vindo muitísima xente, incluso de xente da fora do Concello, vamos. Sí, as preguntas. E, bueno, a primeira pregunta do despido do traballador da Ganadería Municipal, xa falaxe un informe, xa non pregunto. Obra, pós 2016, acceso por pousada ao depósito de auga. Estás con preguntas ou sigues con ruegos? Acabo a ruegos. Falta este, que foi entregado máis tarde, pero se deixo para o final. Non, si, acabo a ruegos. Non, como estaba mezclado xa. Vale. Bueno. Protesta polo pago de cotas no xinasio. Os usuarios dos xinasios municipales están a transmitirnos as súas queixas, dado que todos os usuarios non están a pagar as cotas. Vimos que esta é unha práctica diaria. Obviamente, estes centros discriminados porque o Concello non é capaz de controlar o uso do xinasio. No pleno ordinario celebrado o día 21 de xaneiro de 2016, o noso grupo presentou un probo con respecto a este tema. Os posibles problemas que pensábamos que podían ocorrer concretamente foi o robo número 11. No punto, íamos non volver ao robo todo, só no que ponía terá que haber persoal do Concello que vixía as instalacións, que faga cumprir as normas e que controle que todo o mundo paga as tasas. Claro, recordando este punto, ao final sabemos que tiñamos razón nas nosas demandas, e que está a pasar precisamente o que estábamos adiantando en xaneiro de fai 2 anos. Pedimos ao Concello que tome medidas no asunto e que reconsidere o robo que lle presentamos naquela data. Sinceramente, seguramente que hai alguna persona que non pague. Nós non temos constancia máis que de 2 casos de que se negaron a pagar. Hai unha persona no polideportivo permanentemente, pese a que está de baixa a conserxe e limpeza, e está de baixa tamén o animador deportivo, e temos contratado monitores para as actividades que estaban programadas. O polideportivo creo que está atendido e que foi unha medida sobre todo de control, porque non é o que se pague, porque se paga moi pouco, e lóxicamente eu creo que me sorprende isto porque non temos datos de que se este incumplindo. Pode existir hai 2 casos de personas que chegou ali un día para fazer actividade e lóxicamente o proceso non quixo meterse en problema. Eu creo que, como todos os servicios hai que pagar, eu creo que o ximnasio, xa o dixemos, non é unha preocupación do equipo de goberno nin do Concello, porque é verdade que hai unhas máquinas, pero no momento nós temos unha responsabilidade sobre a xente que usa as máquinas, ten que ser responsables, porque é un uso individual. As máquinas, cando se averían, estánse intentando arranxar. Eu non lle vexo problemas ao noso polideportivo. Se lle gustaría a outros concellos que tuvera usado como está este e que funcionara así, porque a opinión pode haber, tomamos nota e miraremos que todo o mundo pague. Non son foi varios casos, pero non vou dar números. Preguntas. A ver, obra do pós-2016, acceso por pousada ao depósito de auga. Visto o proxecto de obra, o noso grupo político foi comprobar para ver como quedara. E vendo que non ia todo como marcaba dito proxecto, preguntamos: vostede, como conselleiro de obra, foi revisar dita obra, considera que está ben rematada dita obra, cumpre o feito como marcado no proxecto, vai tomar ao Concello alguna medida? Eu son conselleiro de obras, son casi todos, pero fun ver a obra, non son o técnico, falei con directores de obra e parece que se axusta ao que está no proxecto. Así o certificaron e desde logo se crea oportuno outra cousa, pero eu creo que polo que me explicaron é verdad que se modificaron algunhas cousas que iban no proxecto para ahora e me ten que cumplir a normativa. Por tanto, se os técnicos certifican, eu insistirei máis aos técnicos, pero teño que creer. Xa non, os certificados xo vimos ahora nos decretos de certificados,
do desmarcado, que chegabas todo o depósito, na baixada todo ese, que desmarcaba como zobra non vai. É que son unha zona de limpeza de comunicación. Houve algún cambio de zona, de material, igual que pasou ca zonas firmes que iba xunta e se dividiu para que foran nas pendientes, pero sei que cumpre perfectamente o que está na lei. Así o certificaron. Plan Marco. Sabedores de que vai seguir o Plan Marco para o ranxo de camiños en Zadorra, para non levarnos sorpresa, preguntamos que obras ten previsto realizar o Concello. Consideraría oportuno meter nesta partida o camiño de Fornelos, xa que así sería unha realidade máis segura que indo de complementario no FOS máis 2018. Creo que os proxectos que se aproban hai que respetalos, porque cambiar os proxectos, aparte de ser difícil, pode supoñer que despois non nos den, non? Por tanto, eu creo que hai que respetar os proxectos. E, lóxicamente, hai moitos máis camiños tamén que se poden incluir, desde logo. Temos pensado, neste caso, pois incluir o camiño de Niveiro, que sobe desde a cooperativa, todas aquelas fincas que ten a cooperativa, que é unha actividade importante agrícola e que é necesario. Por tanto, temos darle preferencia a ese camiño, porque pasa moita carga por ali de erva e tamén de madeira, e están en unhas circunstancias bastante lamentables, non lamentables, pero con bastantes carencias. E en relación de postos de traballo. Nesta legislatura vostede presumiu que ia realizar a relación de postos de traballo, RPT, pero pasado o tempo vemos que non foi capaz de realizar. E incluso o único que conseguiu vostede foi empeorar a relación dos traballadores municipais. En primeiro lugar, contratou unha empresa para a realización da RPT, a cal non foi capaz nos prazos establecidos. Despois contratou como asesor ao home que viña da empresa, pero o resultado volveu a ser o mesmo, é dicir, non o resultado. En ningún momento foi capaz de chegar a acordos con o persoal funcionario e con o persoal laboral deste Concello. En definitiva, ter resultados, ter objetivos, iso sí, cartos públicos mal gestionados. Preguntamos, canto cobrou a empresa polo traballo realizado, canto cobrou o asesor que vostede contratou, en definitiva, cantos cartos gastou o Concello na elaboración fallida da RPT, para cando a famosa RPT considera un fracaso dita xestión pola súa parte. A redacción tamén hai cuidado, O home, a palabra home aí non me gusta. Ten un nombre de unha persona e é un profesional. Contexto. A empresa non cobrou un duro hasta ahora por a RPT. Este traballador, que despois foi contratado como asesor, cobrou o que se vos entregou nas nóminas correspondientes, e cando acabou o contrato, ou consideramos que non era necesario, se liquidou e punto. A RPT, fracaso ningún. Políticamente está o objetivo cumplido. Políticamente. Está o convenio de laborales feito e negociado e aprobado sindicalmente, por tanto, houve negociación. É a única vez que hai negociación aquí e que os sindicatos aproban eso. A negociación non é individual, é a través dos representantes sindicais. Houve entrevistas con todos os traballadores, se tiveron de acordo todos. E, tanto nos laborales como nos funcionarios, se chegou a acordo vía sindical. Se tramitaron os correspondentes traballos e están pendentes de informe xurídicos por parte da Secretaría, que, como sabedes, pois estamos con un problema de Secretaría que se está alargando demasiado tempo e que, lóxicamente, se temos un secretario ou unha secretaria, neste caso, un día a semana, se temos que xestionar o ordinario, nos chega moito, e eu entendo que non teñan tempo para facer ese meterno no traballo, posiblemente, da titular da plaza. Vamos a intentar que haxe os informes, vamos a intentar que no proxecto de orzamentos levar a RPT e, desde logo, por parte política, cumprido. Despois toca ao pleno e tocará os informes xudiciais. E o traballo da empresa, eu, sinceramente, para mí é satisfactorio. Non traballo aquí na Maixa, é unha empresa que
ten experiencia en RPT, e é un tema complexo que había que asumir e se remove. Que todo o mundo non este de acordo? Pois, a verdade é que as reclamacións que fixeron, hai moi pouca diferencia entre o que hai no documento e o que se expuxeron. Eu pensei que iba a haber máis dificultade neste tema. Agora, hai que ver o informe xurídico. E, lógicamente, para eso está. E é necesario. Non podemos explicar a RPT sin o informe. E aí, pues, podemos estar atrancados, pero tamén, eu creo que tamén hai un motivo fácil de entender. Limpezas con trator municipal e limpezas contratadas en empresas privadas. Iniciado no ano 2017, agora de facer un balance do servicio. Vostede contou co trator municipal e contratou un chofer, ademais, contou con 2 empresas privadas. As nosas preguntas son: cantas hectáreas fixo o trator municipal, cales foron os custos do trator municipal, cantas hectáreas fixo cada unha das empresas privadas e canto cobrou cada unha das empresas privadas. Sigo dicindo que ter un tractor debe ser motivo suficiente para facernos o máximo de traballo que se poida neste tema. Desde logo, o ano pasado se intentou, pese a todas as limitacións a hora de contratar, porque sabedes que, mentes que non chegan as subvencións de axuda para extinción, pois non se é difícil contratar, tal como está a normativa de contratación. Chegaron moi tarde, ainda así se traballou tirando de contratos de traballadores que fixeron un traballo no mes de marzo e abril que despois, curiosamente, o medio rural non o contou, non o sumou, porque suman desde que acordan o convenio. Evidentemente, aquí de marzo a setembro a maleza medra moito, pasou a máis concellos, non é a nosa máis, e o noso trator fixo aproximadamente a mitad, no monte fixo máis da mitad do que se limpou, estaban pedidas, creo que 65 hectáreas, e se fixeron máis ou menos como ano pasado sobre 50 hectáreas. Eu creo que xa é un tema tamén se ti pides 60 nos damos un pouco menos, porque eu mandei que se mediran metro a metro e non se mediron, pero bueno, en todo caso está máis ou menos como ano pasado, e os gastos do trator están aí. A outra empresa, houve 2 empresas contratadas, unha se foi contratada por kilómetros realizados e se gastou nela 8.800 euros, 50 e pico kilómetros, casi 60 kilómetros, entre 100 euros e 130, dependendo se eran 2 pasadas, unha pasada, ou se eran camiños que levaban moito máis tempo sin... Creo que o precio se negociou razonablemente ben. E a outra empresa foi contratada por horas e 19.000 euros. Portanto, é un investimento o tema de... Aquí hai que saber que isto non é só o volume. A ver, aquí van todas as carreteras, por tanto, nós, cando collemos un chofer, os kilómetros que facemos fora do monte non nos contan. E son prioritarios. Pero o ano pasado se pasaron moitos camiños do monte. Moitos camiños do monte. Non, xa a señor opinión que nós consideramos que se contratado máis isto. Horas extras traballadores. Dadas as protestas que segue a recibir o noso grupo político por o pago das horas extras, de cal xa mostramos a nosa opinión. A nosa opinión nun pleno anterior, seguimos a opinar o mesmo, hai que pagarles a todos. A lei neste caso tamén é moi clara, no apartado 4 do artigo 35 do Estatuto dos Traballadores establece como máximo que se poderán realizar 80 horas extraordinarias durante o ano, excepto as compensadas mediante descanso. E sobrepasar este límite está tipificado como a falta grave sancionable con multa entre 300,52 euros e 3.005,06 euros. Por este motivo preguntamos, pagou o Concello máis de 80 horas extras a algún traballador? Sigo dicindo sempre que cando se escribe hai que ter moito cuidado, porque hai que poñer cosas que son verdades, porque quedan aí para sempre. En primeiro lugar, o Estatuto dos Traballadores non fixa horas extras para os funcionarios, só as fixa para os laborados.
só os fixa para os laborais. En segundo lugar, non estamos pagando horas extras, senón servicios extraordinarios, traballos que hai que realizar porque outro traballador que tiña que estar traballando está de baixa e, lógicamente, se lle pagan unhas horas para realizar os traballos que viña desenvolvendo esa persona. Desde logo, pagar de horas extras a todos os servicios por facer o que ten que facer os servicios, pois non. Como que non. E os funcionarios ten o Estatuto Básico de Emprego Público que establece, e para eso habría que ter desarrollado o Concello unha normativa, decirlo as horas que poden facer ou non. Como o Concello non ten nada nese aspecto, non estamos cometendo ninguna ilegalidade. En datos, pois 150 horas a contable, ben empleadas, moi ben empleadas. O traballo que leva feito por 150 horas é extraordinario. 57 un auxiliar administrativo e 47 outro auxiliar administrativo. Claridad, transparencia e datos sobre a mesa. Me parece que o están ganando ben. Na situación que estamos de baixas laborais, estamos facendo ben barato e medianamente ben. Temos neste momento un problema de contabilidade resolto, que era un problema moi grave neste Concello, que se vos expuxo a vostedes en varias ocasións. É verdade que non tuve moito aspecto en contra, pero tampouco tuve a favor, teño que dicirlo nese momento, e se pasou mal aquí. Temos cerrado o 16 e o 17, que creo que ningún concello da provincia pode decir eso neste momento, está todo pagado, e salvo as nominativas que non se poden solucionar o problema, as subvencións, o resto está absolutamente todo liquidado, e o coste das horas extraordinarias é ben barato. Só unha razón, dicir, se os funcionarios non teñen horas extras, por eso temos que dar unha que teñen que ter complementos. Non sei a pregunta, non é por ir en contra de ninguén deles. Teñen que ter complementos. Servicios extraordinarios. E é o que está estipulado e o que se está pagando. E pagaremos o menos posible, pero ten que funcionar o Concello. Cobro de gardería municipal. Son múltiples as queixas recibidas de forma de cobro das cotas atrasadas aos pais dos nenos da gardería municipal. Tamén son múltiples as preguntas que se nos fan con respecto ao tema. Preguntamos como se lle está a cobrar as cotas aos pais, vai se cobrar aos pais as cotas atrasadas dos nenos que xa acabaron a gardería. Este asunto tamén se comentou ben, pois o mismo que pasou, que a baixa da contable pois nos colocou en estes temas, e pois para rentas e para estas cousas houve que habilitar xente para poder facer as cousas que viña facendo elas. En este momento se está cobrando a guardería e os servicios sociales con un atraso importante. Acaba de pasarse o mes de maio a guardería e creo que xuño a axuda ao fogar. Lóxicamente, en poucos meses están pasando 2 recibos por mes para non cargar a ninguén, e en pouco tempo estarán ao día os pagos de guardería e axuda ao fogar, e todas as queixas que tuvemos en todo caso foi de xente que quería pagar por anticipado, hai que decirlo, pero lóxicamente hai que pasar os recibos a todo o mundo xuntos, estáse cobrando con regularidade. O que pasa é que non quixemos cargar máis as familias que con 2 meses, me parece razonable, xa chega ben. O do catastrado. Xa fai pouco máis dun ano que lle pedíamos non pleno un prazo para estudar a proposta que traía o seu grupo ao pleno municipal para as bonificacións do INE. O noso grupo pediralle naquel pleno que nos dese un tempo para estudar a súa proposta. E vostede non nos deu opción, obrigándonos a votar en contra da súa proposta, xa que non tiñamos tempo material a estudar. Pero ainda así, o noso grupo estudou o tema dos posibles solucións. Algúnas das cales foron aplicadas noutros concellos. As cales foron presentadas ao grupo de goberno nun pleno do ano pasado. Por este motivo preguntamos, revisou a información que lle presentou o noso grupo? Ten previsto algunha medida para este tema?
Se revisou toda a información, se aceptou en aquel momento a iniciativa do Partido Popular de subir ao 95% e aquel non se aprobou, pois non se aprobou. Seguimos sendo sensibles co tema e traeremos este tema outra vez ao pleno e traeremoslo tamén coa baixada, se podemos establecerla xa, de concellos emprendedores para tamén baixar impuestos ao asentamento de novas empresas. Pero neste punto non somos nós responsables. Non están feitos os descontos porque non se quixo. Porque non se aportou nada novo, salvo que nos poñamos unha venta, o Partido Popular dixo 95 e nos aceptamos, e despois non se aportou nada diferente do que nos proponíamos e do que se fixo. Pero xa este que se fixeron dos concellos limites que para estudiar, se podía ser máis. Igual, non había variación ao respecto en ese aspecto. Pero traeremoslo ao pleno. Limpeza de Vilarrúa, Rial, Benvibre e Portomoro. Os veciños de Rial, Benvibre e Portomoro están protestándonos polas limpezas das Vilarrúas nos seus núcleos. Xa que non nos comuniquen que as limpezas non son en todas as rúas por igual. Preguntamos, o convenio firmado coa empresa concesionaria de dito servicio, que lugares e rúas están marcados para a súa limpeza? Cantos días semanais lle corresponde de limpeza a cada rúa? Non está establecido, lóxicamente, as horas por rúa. É verdad que son pouco tempo para os kilómetros que hai. Non temos grandes queixas en ese aspecto, e se alguna rúa ten problemas de seguridade, non ten máis que decírnoslo, pois que se mandará. Está sendo a Portomoro e Rial non con toda a frecuencia que se debería ir, porque non han feito aquí, pero estamos indo, desde logo, eu creo que poucas queixas temos neso, e se apreciamos as rúas, eu creo que están medianamente limpas. Sempre poden estar mellor, por suposto. Pero alguna queixa concreta de alguna rúa? Sí, que non acaba, por exemplo, da Estatua por Arriba que non vai, na rúa Arcai, na rúa Faxón, que non se fai, estamos que a rúa Muñoz de Luz, estamos protestando para que se a rúa Arcai será toda, non só no tramo. Mirar no plano, Mirar no plano o que está trazado, desde logo, se hai alguna queixa nese aspecto non se cumple, se chamará a atención. Nós ninguén nos transmitiu nada deso aquí no Concello. Depois a Rial e Portomoro que foron máis así, os actos formais. Se vai a Rial e a Portomoro, as 2 horas que ten se lle van, e proporcionalmente, se vai unha vez cada 15 días ou cada semana, estamos no promedio, porque hai que leválos, non ten traslado. Se se considera, se hai moitas queixas de Rial ou Portomoro, nas teño, pero intentamos organizar mellor as horas, pero son 2 horas ao día, ou pagamos máis, ou non imos ter barrido todos os días, porque con 2 horas ao día, ao mellor poden traballar un pouco máis, eu non digo que non, pero é pouco tempo, realmente é pouco tempo. Locais dos grupos da oposición. O pleno ordinario celebrado o 20 de setembro de 2017 aprobouse unha moción presentada polo noso grupo, a cal pedía un local para os grupos da oposición, e así poder desenrolar as súas actividades como concelleiros de Valdedura. Buscou o Concello algún local neste tempo? Nun par de meses habrá unha resposta, unha solución a esta cesión de local. Subvencións nominativas, entidades deportivas, culturais e amplas. Xaneiro de 2018 pasou o prazo do seu compromiso adquirido neste pleno municipal, ainda que xa empezamos a estar acostumados de que non se cumpran os seus compromisos. Preguntamos, para cando a solución é vostede coñecedor de como o están a pasar as entidades solicitantes e cando vai pagar as nominativas de 2017? Claro que somos e os sentimos e nos lo dicen, además neste caso. Pero a tramitación ten que seguir un cauce legal, o cauce legal non se realizou naquel momento e agora levaremos as solucións aos próximos orzamentos
doblaremos, lóxicamente, o valor das subvencións para compensar os 2 anos e habrá que aprobar esas nominativas. E hai que aprobalas, lóxicamente. E as institucións pois cobrarán, senón non hai legalmente, polo que diga intervención, mecanismo para cobralas. Eu, desde logo, se intervención non as firma, eu non as podo pagar. Xa me gustaría pagar. Desde este ano, as de 2016. Van ir as dúas e buscaremos unha forma de que, se non é este ano e a principio do seguinte, se cobre esta tamén. De eficiencias nos vestuarios do Concello de Tilleira. Os vestuarios do campo municipal de fútbol de Tilleira que foron organizados con cargo após 2016 teñen deficiencias, as cales afectan aos usuarios cando van a utilizar as duchas. Por poner un exemplo, cando todas as duchas dos vestuarios están ocupadas, é dicir, o vestiario local visitante e do árbitro, un deles non sai unha gota de agua no vestiario visitante, a cantidade de agua que sai é ridícula para poder asearte en condicións. Preguntamos, vai buscar algún tipo de solución que concello ao problema? A empresa que fixe esa obra fui ali un par de veces, sempre dixo que quedaba solucionado, volveremos a insistir, senón buscaremos unha solución para que se poidan luchar en eventos os xogadores, lóxicamente. Pero está nas mans da empresa que fixe esa obra. Campo de fútbol de Portomoro. Unha das grandes obras que defendeu vostede no ano 2016, da cal duvidaba o noso grupo político, xa que non cubría as necesidades que demandaban os equipos de fútbol, un campo que consideramos que para dar un rendemento óptimo tiña que ser unha erva artificial e non deixado en terra. A ver quen vai querer xogar neste terreno de xogo vendo o que hai noutros lugares. Un campo que podría sacar de gran carga que ten o campo municipal da Tilleira. As nosas preguntas son: para cando será unha realidade dito campo, que pasa coa subvención pedida para o arranxo dos vestiarios e o proxecto que propuso para o campo de fútbol de Portomoro considera axeitada as necesidades actuais? A subvención pedida a Xunta foi denegada, pero Óscar, eu creo que cando se fan propostas en un pleno deste tipo, eu creo que hai que ser responsables. A ver, non se pode ter a un pleno dúas propostas, como acabades de traer, de campo da Tilleira e campo de Portomoro en erva artificial, eu se queres tomamos a palabra e aprobamos aquí o pleno o pós do ano que ven. Se queremos ser responsables, somos responsables todos. Traer unha proposta de 600.000 euros cando tuvestes ocasión de incluir estas obras no pós do que acabamos de aprobar e nin as nombrastedes, é unha absoluta irresponsabilidade. E digo sinceramente, o sea, isto non é facer política. Con isto non se crea alternativa política. Isto é unha cantada solita. Porque eu, se quere, comprometo-lhe aquí as dúas obras agora mesmo. Que dirían os veciños de Valdedura se eu máis usted agora mesmo aceptáramos aquí o campo da Tilleira e o campo de Portomoro en erva artificial? Hai que facer política para os veciños e para todo o mundo. E isto, desde logo, non é ser responsable. Eu non teño ningún problema, acepto-xo. Estás disposto? Isto é un rol. A ver, é unha pregunta. É unha pregunta. Evidentemente, por que non se... Quen pode dar máis deseo que a min incumplir co campo de Portomoro? Ninguén aquí. Pero evidentemente, cando un é responsable políticamente e en Portomoro van unha serie de investimentos, non se meten máis porque hai outra necesidade no Concello. E non se mete o campo da Tilleira porque hai outra necesidade no Concello e porque vai o polideportivo e porque vai o auditorio. Porque isto, os orzamentos son os que son. Acabamos de aprobar o plan de obras. Onde pon aquí facer un erro? Non, acaba de dicirme se é o máis axeitado. Que estás dicindo que non é o axeitado, que hai que facer un erro. Eu acepto. A ver, que non é o máis axeitado. Claro que hai obras millores. Ideal sería erva artificial. Evidentemente, non temos os recursos. A Diputación non ten plan de campos de fútbol, vamos a facer política para os veciños de Valdedura. O resto é demagoxia, é demagoxia completamente, porque non hai recursos. E hai que traer os recursos, hai que decir onde os sacamos.
Que pon aí, Antonio? Sí, Leo outra vez. leo. Onde pon aquí que todos dicindo que arregles o campo de Pero, que opinión che dei eu con respecto ao campo de fútbol de Porto Mouro nas obras do pós do 2016? E por que non se fixo nada artificial? Porque non hai recursos. É que che dixen que eras tirar os cartos, ao final que ia baixado, que eran 80.000, que non daba só para o movimento. Non é tirar os cartos. Se fixo o campo de xogo e está feito, e agora, se hai recursos, se farán os vestuarios. Quen xoga no campo? Cando haxa vestuarios e haxa luz e haxa agua, pois evidentemente xogarán. Xogarán. Agora, ninguén che vai xogar no campo de terra sexualísimo. Eso é o criterio. Ese chulo no 2016. A ver, aprobamos o dermo artificial. Eu non te estou pedindo aquí, eu estou te pedindo. Eu teria pedido o cambio porque se usa. Que me estás Que dicindo? debas facer, despois deixamos 200, falas do día, deixamos 200 personas sin xogar. Non, van a xogar. Van a xogar porque xogan na terra máis sitio. Non fala de xogar, dice, vai, pido-che, os técnicos valoran o tempo que lle queda ao campo. Non se pido un estudio, onde está o roble? Cambio, titular, cambio de césped na tilleira. Sí. É que pon aquí, que é o robo. Solicitamos ao Concello que avalie o estado do tapete do campo de fútbol da tilleira, que avalie as deficiencias do sistema de regado do campo e que valora as obras necesarias para evitar que o dano sea maior. Un técnico, que ti, nin eu, non son, e terá que che decir, pois quedalle un ano, quedalle dos ou quedalle tres. Técnico xa está. Agora, se queremos cambiar os campos... Non digas cousas que non dixen. Non, está dito aí. Cambio de... Sí, arriba. E pon abaixo a solicitud, precisamente. Non o titular, que pon a solicitud. Que se estudie para cambiarlo, non? Digo eu, será para... Sí. Dá unha fecha, ten que ser este ano. Non dá a fecha que teña que dizer que é un ano, son dous, son tres. Entonces non lo traemos aquí. Home, creo que está vendo o problema. É o que se chama o problema. Aquí miramos. Se quer deixamos problemas para cando veña. Vale, pois eu creo que vamos a ser... É dicir, o campo de fútbol de Porto Mouro, a miña opinión diga naquele pleno aquí das obras. Evidentemente. A proposta. E se fai. Pero eu creo que non é o momento de facer Dous campos. Se quera tirar os campos. E ainda así, ayudamos para que se haga das obras. É que non se votamos un solo. Se aprobou, pois vamos a ser consecuentes, non veñamos agora, se se aproba unha obra, non podemos vir agora a decir que esa obra non é coherente. Porque es que se non se pode facer política, non podemos tirar para diante. Pero, ao final, que che dixen eu? Que non dábamos campos. Primeiro eran 80, mas só 50, só o campo, só o movimento de terra eran 50. Tanto usamos de inventar, Juan, pero agora parece que aquí a culpa é nosa. Non, quen di que a culpa é vosa? A ver, as propostas son absolutamente, desde o meu punto de vista, non realizables. Por tanto, ou se trae onde sacan as partidas, ou non se ven aquí eu podo pedir a Catedral de Santiago, o de Dubra. Non a quero, porque non temos que comprar. A única cosa que che pidi destes roubos de valorar é unha pequena eder en Nerviñeu, a parte que hai... Vale. Non faltan as outras da parte. As que van por roubos. É igual, algunhas as contestaches, non que é pois... Non, que falta? Que ben... Se non teña mirada, damos vamos para así. Non é problema. Son partidos, non se saben, eran nos erros dos decretos, dado que non recibimos todos os decretos a tempo para estudalos, e facer preguntas no pleno se había alguna dúbida. Temos algunhas preguntas sobre os seguintes decretos. O decreto 510-2017, aprobación da conta xeral, era o remanente de tesorería canto se podería usar, e no punto segundo, en que iba a afectar ao Concello non cumprir os objetivos de estabilidade e regra de gasto, e no decreto 536 2017, aprobación dos gastos, era por saber o concepto dunha das empresas, porque non sabíamos que era, que é atendendo calidade SL, e despois os decretos dos reparos, 555 693. Atendo é a empresa que está realizando a axuda ao fogar agora. Era só para saber que... A outra factura, acabamos de decir que é de limpeza de montes. Si, a outra xa contestaches no informe. E a outra das festas do emigrante,
Grupo V de Festas Migrantes. se pagan con factura e con IBE. Algo forestal Anxo. Algo forestal é o que acabamos de decir, que se contratou por kilómetros e Vale, perfecto. Nada, era para saber que era, como sabíamos que era. Vale. Bien, pois non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Boas noites.